do Concello. Parte resolutiva, primeiro punto, aprobación do borrador da sesión ordinaria celebrada o 28 de xuño. Unha intervención, votos a favor? Aprobación do borrador da sesión extraordinaria celebrada o 11 de xullo. Unha intervención, votos a favor? Da Comisión Informativa de Presidencia e Servicios Sociais da Nesta Social Sanidade de Igualdade. Punto 2. Proposta alcaldía relativa á determinación de 2 días de festa de carácter retribuído non recuperable no término municipal de Cee para o ano 2025. Bueno, como consta na proposta, sería o 16 de xuño, o día de San Adrián de Toma, e o 24, o día de San Xoán. O día 16 de agosto cadra un sábado, pero que non pode ser, o día de San Roque, por lo tanto, quizás se fue. Unha intervención neste punto. Se metemos a votación, votos a favor? Punto 3. Proposta de alcaldía relativa á ratificación da resolución da alcaldía con número 621/2024 de data 22 de xullo de 2024 relativa ao acordo da cesión á central de contratación da FEGAM a fin de poder contratar os servicios postais e telegráficos que se sean contratados pola mesma. Vale, isto é para suscribir un convenio da FEGAM para aforar en servicios postais e telegráficos. Sometemos a votación, votos a favor? Parte non resolutiva. Punto 4. Dar conta dos proxectos da alcaldía. Último punto, rogos e preguntas. Non é unha pregunta, é un rogo, é unha felicitación para que estas festas da Sonreira sean as mellores, que lo disfruten, que pasen ustedes ben, e que sean as máis seguras de todo. Moitas gracias. Sí. A primeira pregunta é sobre o informe que se pediu a Carlos Ebrich, da Universidade de Coruña, sobre un tema de índole sindical, saber que custo económico vou pasar desde o Concello e que conclusións tiran dese informe. Hai un informe, se me pode concretar máis, porque como se lle pide un varios. Hai varios informes pedidos a universidade. Si temos un convenio suscrito coa universidade. Era un informe, polo que sei, é un informe sobre as horas sindicais dos liberados, dos representantes sindicais, e que... Sí, eso basa unha sentencia que salió agora do 2024, en donde teñen que justificar pois cal é o motivo de unha forma xenérica, pero concretar por que se piden esas horas sindicais, porque se solicitan. As horas sindicais non son un privilexio, son as horas para traballar en funcións sindicais para os traballadores do Concello, e nada que, como esa sentencia, que justificar de alguma maneira o uso dese horario. Entendendo que o traballo sindical das persoas que representan os traballadores e traballadoras pois garda unha relación directa para facer o goberno, para facer neste caso a alcaldía, pois a mí chócame, sinceramente chócame que hasen que dar explicacións de por que non se vai a ter esas horas, porque se entende que esas horas efectivamente son pois para tratar temas que como se me contas que vai a pasar ao final da película, ¿no? Como se fixeras spoiler, ou algo así, chócame, por eso pregunto. Vale, máis como a sentencia que saliu do Tribunal Supremo, facendo referencia a do TSJ, que recolle determina que é necesario a súa concreción, nada máis. Se levou a mesa negociadora que aprobada unanimidade non hai oposición de ningún tipo. Ben. Outra cousiña, no último pleno falamos do vehículo que son os electricistas, as cestas, que dixen que iba a pedir a documentación das ITVs correspondentes, das revisións correspondentes, tanto, bueno, a ITV, que era o perfecto de que estaba, tamén das cestas que teñen que pasar unha revisión, non? Vostede puso a miña disposición, a súa disposición a documentación, consulteina,
e ven que a ese vehículo antigo pois non existía, ou pelo menos non me chegou a documentación referida ao control das cestas, a revisión das cestas. Ben, volvendo a solicitei esa máis a do novo, e vostede notificou por notifico.gal de que non había posibilidade de dar esas revisións, que parece ser que a persoa que se encarga disso, que vostede relatou, o que vostede me enviou, que a persoa que se encarga disso está de baixa desde fai un ano e non existe esa documentación. Non digo que non existe, que non está a miña disposición. Ese vehículo foi adquirido no ano 2002. Os controis se facían por unha persoa que neste momento está de baixa e non teño esa documentación. Cando esa persoa se reincorpore, desde o ano 2002, e pedirei toda a documentación correspondente con relación a esa festa, porque ele era que pasaba a revisión. Pero entendo que se as outras A outra papelera, os outros papeles, as outras documentación, a ITV desa, a revisión correspondente ao vehículo novo, etc. está, por que non está esa? Vale, pois o que teño que preguntar eu ese traballar, porque esa documentación estaba no vehículo, a ITV, pero non está a documentación do taller, porque a cesta non pasa no ITV. Vai ir a un taller, pasa por unha revisión por parte do ingeniero, un técnico deste taller. Vale, desde o ano 2002, evidentemente, tuveron que facerse esas revisións correspondentes. A persoa encargada non estaba a Nogueira, que eu pedirei toda a documentación desde o ano 2002, que se me apoia a disposición. Facilitei por esta documentación porque estaba no vehículo. Mandei pedila, e a que estaba foi a que facilitei. Con respecto a outro vehículo, ao novo, se estaba a documentación ali, estaba a documentación da festa, pero con relación ao vehículo este desde o ano 2002 non está a miña disposición. Cando a teña, pois eu facilito. O feito de que un traballador estea de baixa, sea quen sea este, sea outro, de feito que este traballador estea de baixa non significa que o traballo non vai adiante exactamente igual, é o personal que se encarga de facer ese traballo que ele antes facía, co cal a última responsable, tanto do traballo como dos vehículos, é vostede, e debería de ter acceso a esa información. A mí dá a impresión de que se estive traballando con ese vehículo de unha maneira irregular. Vostede cree que desde o ano 2002 que se traballa de forma irregular? Non sei, o ano 2002 non estaba aquí, non me Bueno, falo do 2002, a mí chamaba a atención, perdón. A mí tamén. A mí chamaba a atención que vostede leva aquí 5 anos, a mí chamaba a atención que, ademais, foi así, teño aquí apuntado, non estei emboscado, o 16 de marzo de 2021, neste pleno, aprobouse un suplemento de crédito por 175.974,88 euros, os cales 73.000 eran para comprar ese vehículo novo. Na comisión correspondente eu preguntei por que se había comprar un vehículo novo e vostede contestou algo así como que era por unha cuestión de seguridade, porque non estaba en condicións e naquele momento vostede estaba en minoría e aquel punto foi aprobado además por unanimidade, por apoio de todos os grupos, porque eu, por menos, que ten a ver con consideramos que a seguridade dos traballadores e das traballadoras é o primeiro. É certo tamén que despois, durante todo ese tempo que veo hasta hoxe, desde aquel marzo do 21, que o vehículo ven máis tarde, que cara a finais, penso, dese 21, o sea, 22, 23 e por aí 24, estivemos traballando con ese vehículo exactamente igual. A mí chamou a atención iso, porque eu dicía, que se comprou un novo, se xa había algo. Bueno, supoñía, e quero pensar, que todo estaba en regla, porque senón estaríamos ante un feito pois gravísimo. Chamaba a atención tamén, teño que decir, que ese vehículo se estivera usando de unha maneira irregular, e iso sí que é así, porque se usaba como grúa, non como cesta, porque en numerosas ocasións podía haber calquer veciño aí no rotonda, no pozo de bombeo, se usaba para levantar os cestóns para sacar os residuos sólidos que quedan ali nos cestóns do propio bombeo. O cal é gravísimo, porque as cestas non son grúas, son cestas, e ademais o proíbe a legislación, o proíbe o Real Decreto, que tiene que apuntar tamén, 215/97. O cal, xa, pois, digamos que, por non ser mal pensado, será unha casualidade aquel día que o vin e tal. Por lo que sei, porque me contan, non foi a única ocasión. O cal, eu digo, xa digo,
esperemos entón a que vostede pida esa documentación. Creo que é unha negligencia por a súa parte non tela, porque ten que estar aí, porque se non hai un traballador ten que haber un traballador. De feito, se ese traballador que é quen se encarga de coordinar ou cal sea as súas funcións non está, hai outra persoa que se encarga de facer ese traballo e de facer esa labor. Por tal, tamén deberían de ter todo en regla e todo correctamente a mano para termos esa información. Xa digo, a mí pareceme sumamente grave que se use un vehículo sin ter a certeza de que están as revisións correctas e revisións pasadas. E iso, non fai moito que hai unha farola e un grupo de diferentes concellos que se publicou unhas fotos nas que se veía esa cesta dese camión traballando nela, non? Por tal, xa digo, de unha maneira ou outra, creo que algo falla aí e, bueno, pues nada, esperaremos entón a que ese traballador volva e a ver se non la pode proporcionar. Pois cando ese traballador volva, porque a fin de contas é o encargado cobra un plus por as súas funcións de encargado, se pedirá a documentación correspondente e se mirará as responsabilidades que se ten en caso de que non estea ese documento. Esperamos, non tengo ningún problema, pero recorde que a última responsable vostede acaba de chegar. Leva aquí 5 anos. Sí, señor Domínguez Louro, mire, cada traballador ten unha responsabilidade, independencia da alcaldesa, sempre a última, a persoa que é responsable en sí de todo o concello e todo o que ocurra, cada un ten unha responsabilidade no seu traballo, no seu vou facer. E cada un ten unhas funcións que ten que cumprir as súas funcións. Se non as cumpre, exactamente, e a súa como alcaldesa, como xefa de persoal, é a responsable de asegurarse de que todo o equipo de traballo estea en condicións, de que todo o vehículo estea en condicións, de que se cumplan os requisitos de seguridade e higiene de saúde no traballo, etc. O sea que, en fin, algo fallou nesa trazabilidade. Vamos a esperar a que veña ese traballador e cando teña a documentación, vamos a esperar e a ver que explicacións se nos proporciona. E logo, que explicación nos dá vostede a nós? Porque nós, a explicación nos dá vostede non nos ten que dar. O traballador. A explicación a darei en base a un informe que lle pedirei ao traballador, a documentación correspondente. E as consecuencias correspondentes no caso de que non estea esa documentación dentro do ano 2002, estou dicindo. Se adquiriu no ano 2002. Non gostei máis? Sí. Falamos das redes sociais, da página web do Concello. Pregunta para que como considera vostede que teñen que ser as redes sociais do Concello, que función deben cumprir? Non sei a que se refire, porque as redes sociais do Concello non as levo as relativas concelleiras, e entón se me concreta a pregunta, porque non sei, eu non levo as redes sociais do Concello. Eu fago a pregunta, e vou a repetir, as redes sociais dun concello, da igual este ou outro calquera, vostede como considera que deben de ser e que función deben de cumprir? É que non sei o que se refire. Mire, non pasa nada, mire, da igual, porque da igual que me conteste que non me conteste. Vou dar a opinión do que venga pense sobre as redes sociais. Mire, as redes sociais do Concello de Cee están dende fai xa 5 anos a uso exclusivo seu. Seu, totalmente. Son máis un blog persoal, un book da súa persoa que unhas redes públicas dunha administración calquera. Iso é así, non hai máis que mirar para ela. O outro día, vostede e a Concellería correspondente organizaron un reconocimiento aos deportistas dos diferentes clubes que hai no Concello. Ben, cando os protagonistas teñen que ser os nenos, as nenas, os xovens, os mozos e as mozas, resulta que en esa imaxe hai 3 parágrafos nos que se encabeza con a alcaldesa de Cee, bla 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 bla, a alcaldesa de Cee, bla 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 bla, a alcaldesa de Cee, bla bla bla. É dicir, as redes do Concello de Cee non son as súas redes do Concello, non son as súas redes, particulares, son as redes do partido ao que vostede representa. Entón non se deben de usar ou non se deberían de usar como unha propaganda electoral pagada por todos os sectores. Unha propaganda electoral. O recoñecemento se fai dende a alcaldía do Concello de Cee aos deportistas. Non falo de reconocemento, falo de como se usan as redes sociais. Era por poñer un exemplo, porque isto repítese
continuamente, día tras día, mes tras mes, semana tras semana semana. E nós consideramos que as redes sociais nun concello, neste caso no noso, deberían de ter unha función pública, unha función informativa, non de propaganda. E vostede non se esquece que a alcaldesa de C é a que representa o concello. Sí, É normal que salgan as redes sociais do concello, non sei. Por supostísimo. Porque solamente responde do que vostede queira e do que non. Se me deixa acabar, verá como se lle iba a decir e se lle vou dicir algo. Creemos que as redes sociais dun concello, neste caso no noso, do que nos temos que preocupar, deberían de ser o máis neutras posibles. E ainda así, sendo o máis neutros posibles, van a ser tendenciosas, porque a alcaldesa é vostede e o goberno ten vostede e o seu equipo. Entón, é imposible que sean neutros, pero por lo menos, carajo, disimular un pouco. Non falta dicir unha palabra máis. É unha expresión. Pues, por favor. Carajo é unha expresión. Por favor. Bueno, usted está demasiado susceptible No, últimamente. No último pleno xa pasou tamén así. Non é necesario. No, eu creo que como usted o que queda é interrumpir o que estou dicindo para que a xente non se líe. Non é necesario dicir. E hoxe que parece que a mellor escoi tamén, por certo, outro día, na presentación da festa da Xunqueira, non sei quen a grabou, pero víase perfectamente, escoitábase perfectamente. Eso é prova de que nós, o que lle dixemos nós fai un pleno, 2 ou 3 anos, non me acordo, é posible, o sea, que se escoite, que a veciñanza de C escoite perfectamente a cada un das 14 persoas que hai aquí, das 15 persoas que hai aquí. Un vídeo. Claro, pero iso demostra que se poden facer as cousas ben e era unha puntualización. E dicirle que das redes sociais, que sí, claro que teñen que informar do que fai a alcaldesa, por supostísimo que sí, faltaría máis, pero tamén do que fai a oposición, pero tamén do que propón a oposición, pero tamén do que se trata aquí, pero tamén xa sei que desde que nos impedimos que están colgando nas redes sociais a hora do día no pleno correspondente. Tamén se debería de colgar, por exemplo, e que non me teña que estar preguntando a mí a xente se é verdade que se van a subir as tasas do teatro e as tasas da escola de música, porque eu mirei, e agora falo por boca da persoa que me pregunta, e me digo, é que eu mirei nas redes sociais e non hai nada. No, ni lo verás. Entonces, Está pasinado, claro, na página web para que non as lea ninguén. En calquer caso, mire, da igual, vostede pode decir o que queira e eu quero acabar coa miña exposición. Creemos, sinceramente, que as redes sociais nun concello, neste caso, no noso concello, están totalmente ao servizo de vostede, incluso de vostede, non do seu equipo, e iso é unha anomalía que deberían de correxir. Mais, cando todos os celenses e todos os celenses pagamos un soldo a unha persoa que se encarga disso. Por lo tanto, deberían de tratarse de outra maneira. De nosa parte, nada máis. A mí resulta moi curioso, continuando aquí o do compañeiro, que vostede, en base a unha sentencia, pide ao señor Aimérez un informe e non se xa capaz de referirle a un traballador uns papéis que ten desde o 2002, según vostede, os que os teñen na súa posesión. A miña pregunta é, desde o 2002 este traballador está de baixa? Non. Pero vostede desde o 2002, vostede como alcaldesa non lle pode requerir a este traballador se está ahora de baixa que lle entregue os papéis? Non, señora Iglesias, eu considero que cada un dos traballadores deste concello fai correctamente o seu traballo. Vale? Eu pido esa documentación, non por suposto, vale? De que no vehículo, no que está a ITV, ten que estar a documentación tamén da cesta. Cando o BNG pídeme esa documentación, eu pido esa documentación. Vale? Encontro que non está a da cesta. E comprobo que o vehículo, porque non sabía que o vehículo era comprado no ano 2002, comprobo que o vehículo está desde o ano 2002 en titularidade do Concello, por tanto, hai que pasar a revisión correspondente do ano 2002, pero que non hai ninguna documentación dentro do ano 2002. Entón, cando veña o traballador, me pide directamente cuestión. Pero vostede estuvo no goberno, E a cesta tiña revisión. vale, Entón, cando veña o traballador... Pero vostede, que está dicindo? Que pretende decir vostede? Que vostede non ten esa información se o traballador non ven, se o traballador morre? Por exemplo, vostede está insinuando que ese traballador ten a documentación na súa posesión, porque se o traballador non está, a documentación haberá que buscala, ou haberá que pedir un duplicado. Posiblemente a ITV se le pode pedir un duplicado da cesta, pero non o traballador. Non pasa ITV, a cesta vai a un taller,
e o técnico do taller pasa a revisión correspondente. Non coñezo cal é o taller ao que iba ese traballador. Vale. E non o vou a chamar porque está de baixa para preguntarle que taller foi. Correcto. Pero se non, bueno, Entón, vostede, sin saber en que calidad estaba esa cesta, si con revisión ou non, vostede utilizou, deixou que se utilizase igual esa cesta, e se o traballador non sabe incorporar ou desaparecen os papéis, vostede non vai a informarse. Nin buscar, nin preguntar, por exemplo, a tesorera, en que momento, en que talleres traballou o Concello en determinados anos, para saber a que talleres pudo ir esa cesta, vostede iso pode preguntalo, do mesmo xeito que pregunta outras cousas, bastante máis graves que esas, ou menos graves, que lle interesan a vostede, pero vostede está aquí dicindo que por culpa dun traballador, a cesta do Concello non se sabe se ten ITV ou non, pero a cesta do Concello está utilizando. non, pero é pouco a repetir. A cesta non pasa ITV. Pero entonces como a utilizan? A cesta non pasa ITV. Vai a un taller. Entonces usted Vai utiliza a un a taller. cesta. Que? Pero ten que pasar unha revisión no taller. E vostede Pasa non sabe unha revisión nos talleres onde os traballadores se encargan, o traballador ou encargado se encarga de pasar as ITV de todos os vínculos, porque pasan as revisións os vínculos, e leva, bueno, se encarga ben, e tamén se encarga outra traballadora, agora xa non está traballando no Concello. E vostede sabe perfectamente. Pero se o traballador morre, Que? se o traballador morre, que facemos? Se o traballador morre. Vostede está no pleno. Vostede non está no pleno. Se o traballador morre, sí que falou. Se o traballador morre, que pasa? O Concello, que levamos así sin a cesta porque non temos a quen pedirle esa información. Pois tendrei que levar a cesta a unha revisión e se me di que Pero non pasa a sabe que revisión, se pois pasa vou ahora. determinar. Que quere que lle faga eu se Non utilizar a cesta. No. Pero xa non se está utilizando a cesta. Agora. Xa non se... En Agora. o momento que comprobo que non teño documentación, non se utiliza a Todo cesta. este tempo vostede non a comprobou. Vostede Estaba sabe... por suposto que teña que Pero pasar a que revisión utiliza, correspondente. pero desde que ese traballador está de baixa, que vostede como ben di, leva X anos de baixa, vostede, a persoa que colle esa cesta, que colle ese vehículo, terá que ver a documentación que ten no coche. Do mesmo xeito que lle pasaría a furgoneta ITV, terían que mirar a cesta. Igual. Mire unha cousa. Con relación á cesta, a última a cesta do coche novo, vale, tampouco estaba a documentación no vehículo. Pero sabía a que taller se leva, vale, e mandaron a documentación correspondente. Con respecto a ese, non sei a que taller o levaba ese traballador. Pero os talleres os que vai ao Concello non é ningún secreto. A señora interventora No, pide no, vostede a relación de facturas de anos para atrás. A onde vai? A que talleres traballa? E con que talleres traballa o Concello? Traballar sempre cos mesmos. Tampouco vai a 20 nin 30 talleres o Concello. No. Non é tan complicado. Salvo que cambiara moito que ahora traballa con moitos máis talleres. O da cesta non é un taller de aquí. Mira, a mí si se me permite, como consello, como consello, Ya. porque eu levo moitos anos conducindo vehículos de empresa e na empresa privada funciona así. Cada un é dono do seu, entre aspas, do seu vehículo e ten que saber cando hai que pasar a revisión co correspondente castigo, entre comillas, se non a pasa, e tamén cando a pasa teño que pasar a empresa para que a empresa este segura de que pasou e que todo o vehículo na súa propiedade están funcionando correctamente polas rúas de onde sexa, ¿no? Porque senón, evidentemente, pode haber un problema. Pois este é exactamente igual. Xa lle dixen antes, algo falla cando vostede non recibe o que sea, vostede é a última persoa, a persoa encargada, non falo do traballador, senón a quen corresponda, non ten... A persona, o traballador é a persona encargada. Le cobra un plus por ser encargado. Mira, Para eso é un encargado. Pagará Está de baixa. cobrará o que teña que cobrar como o que lle corresponde. O que lle corresponde. Non estou entrando nisso. Estou dicindo como funciona na empresa privada, xa que tanto nos fixamos moitas ocasións como funciona na empresa privada, pois aí funciona ben. E bueno, que o tome como consello para en próximas ocasións. Porque ten que haber signos de que todo está correcto. E iso pasa, neste concello, xa pasou en varias ocasións. E mire, vou dicir máis. Xa no anterior mandato, non o trouxe na pleno, pero había sospeita de que se usaban vehículos do concello para usos particulares. E non falo nesta ocasión dos electricistas, falo de outros vehículos de outras modalidades. Que están para usos particulares, sí. Pois é gravísimo, claro que é gravísimo, pero evidentemente
todo queda aí nun libre e directo. Pero digo eu así tamén, Mas eu descoñezo. supoño que os coñecerá, imagino, porque senón sería máis grave ainda. Pero quero dicir con isto que igual hai que dar unha pensada, unha volta ao que pasa co parque móvil deste Concello e, sobre todo, que é o máis importante, que todo estea correcto e que os traballadores non corran perigo cando se fan as cousas de maneira así. O concelleiro de Obras que... Mira, eu comento unha cousa. Para pasar a ITV, o coche vai ao taller, pasa a inspección da cesta e depois ten a documentación da ITV, senón non te deixan pasar a ITV con os papeles. Sabemos perfectamente en toda a maquinaria. Naquel maquinaria ten que pasar unha inspección nun taller e no caso da cesta, para que pase a ITV, porque senón non pasaría a ITV se non ten a inspección feita da cesta. Está legal. Ten a ITV pasada. Se ten a ITV pasada, está legal. Porque a inspección técnica está para iso. Para comprobar que ten funcionado perfectamente. Tanto parte eléctrica como parte de todo. O gancho do remolque. O gancho do remolque, por exemplo, dun coche. Ten que pasar unha inspección técnica antes, non? E despois pasa a ITV. Para comprobar que está perfecto nas súas condicións. Se non, dinche aí que xa non pasas. Non exactamente. Como que non? Tens que ir con a documentación, non? Se non vai a documentación... Entón, a cesta está en regla. A cesta está en regla. Está perfecta. Porque senón xa non pasaría a ITV. Pero para que tanto debate? Non é É que non entendo eu porque pide, Vostede non sei a que afirma vai que a cesta está en o tema da documentación da cesta. É que se non tuvera a cesta legal, xa non pasaría a ITV o coche. Pero iso non é exactamente así. Como que non é exactamente? No, Pero él afirma que sí. Vos tedes un coche con un gancho de remolque, Se non tedes un gancho de remolque, non hai do coche. O gancho de remolque nun coche Igual que o remolque, Perdón, cando yo colocan, pasa a oportuna revisión ou que sea, e queda aí xa para sempre, non se toca. Outra cousa, non é así, porque se modificas o gancho do remolque, en calquer momento que estea unha modificación, e sabedelo, porque agora o gancho do remolque tens que sacarlo, bueno, se hai alguna modificación, rapidamente a encontran os da ITV, rapidamente. Se hai modificación, pero se non hai, Bueno, na cesta pasa igual, a cesta ten que pasar, se non, digo claramente, non pasa a ITV o coche. Ten que levar esa documentación. Eu non sei onde está a documentación, eu sei que un coche, para pasar a ITV, ten que ter a documentación. Así de claro. Entón queda claro que a cesta da cruz Está legal, está claro que legal. está legal, senón non poderíamos andar con ela. Vale, pues nada, pues entonces, Bueno, con respecto ao que lle preguntou tamén ao compañeiro polo tema sindical, podemos saber cal é a cantidade, o custe do informe ou temos que pedir por escrito? Non, nós fixemos un convenio coa Universidade da Coruña, donde hai unha cantidade, non me acordo canto é a cantidade, en donde está tamén o estudio da nova RPT, e tamén os informes que vamos pedindo, pero é por un ano, non sei se eran 7.000, non me acordo. Non dito unha cantidad xusta, porque aparte non é que se cobre por un informe, non vai todo incluído. En ele vai tamén o estudio da nova RPT. En calquera caso, chama a atención que vostede que na súa actividade privada se adicou sempre ao ámbito laboral, traballou ou colaborou nun momento con un sindicato como foi o GT, que vostede que faga isto. Algún día sabremos se hai algún motivo ou non, se vostede di que en base a unha sentencia que saliu do Tribunal Superior de Justicia de Galiza, como ben fan referencia. Pero está facendo todo. Sí, vale, pois se vostede di eso, non hai nada máis a decir. Es que está dicindo unha cousa que non ten en sí Importancia. Non, porque realmente hai unha sentencia deste ano, no ano 2024, onde establece unha serie de criterios con respecto ás horas sindicais, en donde hai que levarlo a mesa negociadora para recoller esos criterios, que se trouxe a mesa negociadora, que non hubo ningún inconveniente por ningún dos traballadores que forman parte, que son representantes sindicais, e se recolleu. E que non é comunicar con 48 horas de antelación de que se vai a unha reunión. Decir o motivo desa reunión e nada máis, e que non sei cal é a importancia, salvo que vostedes saiban de que algún traballador, representante sindical, pode utilizar ese horario para unha cousa que non sea unha representación sindical, non hai nada que ocultar.
A nós non nos compete. A mí, por exemplo, non me É compete. que non hai nada que ocultar, non hai nada que ocultar, porque as horas sindicais non son un privilexio, non son asuntos propios, son para traballar polos traballadores. Es dicir, para unións sindicais con relación aos traballadores que representan. É normal que se recollen os criterios e que pidan a autorización correspondente, que se lle dé autorización, que van a faltar o traballo, e cal é o motivo polo que faltan. Pero vostede isto fixo simplemente porque saiu a sentenza e vai a... Que hai unha sentencia, se recolle, que traer a mesa negociadora, pero non o está facendo o CEI, o está facendo moitísimos concellos. Nada máis, é que non vexo a cal é a importancia cando realmente as reunións son para traballar para os traballadores. Salvo que se sean para outra cousa diferente, que preocupe esa situación, hai un control, pero se se fan as cousas legales e se cumplen, non creo cal é o problema. Sinceramente. Ninguén está dicindo por eso. Por eso, pero como pregunta é reiteradamente cando é unha cousa normal. É unha cousa normal saber que un traballador con 48 horas de antelación non vai a vir e cal é o motivo Bueno, polo que que vai a esas vir cosas ese se traballo. sorprenden no inicio e logo normalízanse. Pois A é mí unha sorprende cousa esta normal. resolución, pero se vostede me di que ademais se fai en outros concellos, pois co tempo será algo normal. E máis, o Pero- representante sindical que veu de Coruña do sindicato xa dixo que foran máis concellos e que se habían acordado en base a esa sentencia. E cando se fixa unha sentencia máis unha serie de criterios, por algún motivo, porque é necesario regularlo. Bueno, despois, respecto a unha notificación que recibiu un veciño de Toba, que para a incoación do procedimento para a recuperación da posesión e restitución do camiño o estado originario sito fronte da parcela, non vou decir a parcela, bueno, que está en Toba de abaixo. Entón, rogo que canto antes se execute esta resolución da alcaldía, porque polo que tiña entendido os 10 días de plazo que tiña o veciño para repoñer a legalidade, é dicir, hai unhas feras que interrompen un camiño que é un camiño público, entón, para non incurrir en esa de funcións, rogo que canto antes vostede pois faga que isto vai adiante, máis que se o traballador non quere a persoa que fixo isto non o quere executar, pois que faga o concello e logo que lle pagase as costas que sexa necesario. Señora Iglesias, mire, xa sabe claro perfectamente como son os trámites, unha vez que presentan as alegacións correspondentes, as ten que informar o técnico, vale? A situación neste concello neste momento é para que quede explico, quede claro o motivo do retraso na serie de expedientes da reposición de legalidade. Por un lado temos un traballador que é o arquitecto técnico que está de baixa por paternidade, vale? O arquitecta neste momento agora está de vacacións, estamos con unha nova plaza, sacamos unha nova plaza de arquitecta, que bueno, que ten para o arquitecto, non sei, cando remata o plazo para presentar unha documentación que falta o día 7 deste mes, esperemos que podamos contratar e que os expedientes volvan, pero a situación é real, esa é a realidade. Pero vostede coñece o camiño, vostede sabe onde vai este camiño. Se coñece un camiño, Sí, se usted é o que está aí as feras, porque ese camiño é o único camiño que se pode ir por monte das Laxes. No momento que estamos agora en alto risco de incendio, se hai un incendio, non hai outro camiño para subir, porque por la casa de Don Juan, do médico, hai un muro, está moi pegado, non se pode, e por Vilar de Toba non se pode porque hai unha pendiente moi grande, entón ou vai un medio aéreo, ou ten que pasar unha motogoma para ali, e ten que pasar as cuadrillas. E non pode estar un camiño público interrumpido porque un veciño, pois non... Pero o tema é que un veciño por un lado di que é público, pero outro veciño por outro lado... Pero aquí está dicindo que é público. Pero bueno, outro veciño... Que ten que repoñer a legalidade. Sí, vale. E outro veciño presenta documentación de que é privado. Entonces, ten que haber un informe técnico que le diga se é privado ou se é público. Vale, porque se é privado non é competencia do concello, teñen que ir a un xulgado. E se é público, vale, pero ten que dicirme o técnico, eu non podo actuar sin un informe técnico que me diga se é público ou privado, porque hai documentación, es decir, non está inventariado, no concello non aparece inventario dese camiño, por un lado, por outro lado, presenta a documentación de que é privado e outro señor mantén que é público. É necesario que me diga alguén, un técnico, se é público ou privado. Pois o mellor terá que pedir un informe, temos un modo que pediu para o tema sindical,
ou non vai a ser que sea como a fosa xética de Berenz outro día, pero non dixo que eran privadas. É Son privada. públicas, que siguen igual. É privada, É privada. é privada, señora Iglesias, é privada, é privada, é privada, xa o mirei, é privada. É privada. Non lle vou discutir. Non discutan a iso porque lle aseguro que é privada. Mas o camiño tamén é privado. Non sei, non, Imagino usted que pase algo. Mire, señora Iglesias, sabe o que pasa? Que aquí teño as funcións da alcaldesa, non teño as funcións da abogada. Vale? E necesito previamente un informe técnico e xurídico para poder actuar, porque senón estaría cometendo un delito. Vale? Entonces, teño que facer o que teño que facer, ese sei perfectamente o que teño que facer. Cando veña o técnico se lle dará traslado das alegacións, resolve, evidentemente se actuará. Actuaremos. A ver se non pasa co técnico como co encargado, entonces non temos o problema. Porque Está 5 anos de baixa, que temos que esperar a que o técnico. Non me falta respeto, non me fala así, da igual que eu estou lle falando con educación. Da igual, es que le acabo de explicar, es que volver a reiterar lo mismo, que un pouco agotador, está reiterando sempre lo mismo. Non é a mesma circunstancia un que outra. Vale? Non ten nada que ver unha cousa con outra. Estou dicindo que estamos con unha plaza que se supone se vai a contratar ahora no mes de agosto, vale? A arquitecta, que se non ven aí a outra arquitecta, o día 20 de este mes, de agosto. Vale, a dese traballador que leva tanto tempo de baixa, terá que sacar tamén a plaza, ou quen fai a función encargado? A persoa que fai a función encargado, entón terá que ter o papel de hacer. Pois nos arranxamos como podemos, señora Iglesias. Terá que sacar a plaza, Non ten nada que ver o tema do encargado co tema dun técnico do Concello. O encargado é necesario neste caso. Sí, é necesario, sempre é necesario. Fai un anato dixo que era moi É importante, necesario, pero os papeles. é necesario, pero es que hai determinados traballadores neste Concello que as baixas son reiteradas. Longas. E logo sabes cales son as costumes deste Concello. Non, si, explícolle cales son as costumes. As costumes deste Concello por parte tamén dos traballadores é collemos un ano de baixa. Logo, 3 días non aparecemos ao traballo porque o mismo día que lle da baixa, o mismo médico colle e lle di que non pode traballar durante 2 días. E logo ven e solicita as vacacións. E cando, antes de rematar as vacacións, volvemos a coller outra baixa, outro ano máis. E así, algúns dos traballadores levan 4 anos. Señora Iglesias, Pois usar os sanitarios, como o mismo médico, dalle 2 días, se os dá, porque o médico Claro, e despois collemos vacacións, volvemos a coller outra baixa, e volvemos outra vez outro ano. E algúns dos traballadores deste Concello levan así 3 e 4 anos. E algún deses traballadores deste Concello, para que así a xente sabe que temos a posibilidade de ter un pleno grabado e que poden escoitar, temos que pagar un traballador sustituto. Vale. Ese traballador nos sale ao Concello casi 6.000 euros entre o seu salario, a seguridade social e o do traballador sustituto. E deso non podo falar dun, podo falar de varios. E sabe canto nos sale ao ano? A broma ao ano? Moitos euros. Como lle pasou a outros antes que a vostedes. Moitos Pero euros. neste Concello xa pasaba antes que vostedes chegaron. E ninguén Bueno. se metiu cas baixas aos traballadores. Bueno. O mellor houve outros Pero alcaldes ou os alcaldesas veciños, que por os sorte veciños non e as tuveron tanta veciñas. xente de baixa. Señora Iglesias, Non os tuveron un veciños. COVID, ahora estaba falando eu. Sí. Non tuveron un COVID como vostedes se queixa tanto, que tuvo que pasar un COVID, do que vostede fai alarde para decir de todo o que traballou, o mellor trae despois as súas consecuencias. Entón, os alcaldes e alcaldesas que pasaron por aquí, dende que eu estou en política que xa fai anos, non se escoitei nunca fallar das baixas dos traballadores. E tuveron traballadores de baixa, e traballadores fixos de baixa e moito tempo, e reiteradas ocasións. Marchaban, volvían, porque entendemos que o médico lle daba baixa, porque o traballador facíalle falta baixa, e entendemos que cando estaba de baixa era porque estaba mal. Se vostede insinúa que os traballadores que están de baixa non están mal, entón xa dicemos aquí noutra ocasión que temos que falar de outros temas. Agora se está dicindo que os médicos lle dan 2 días, entón ahora xa se mete tamén cos O mismo día da sanitarios. alta. Sí, o mismo día da alta, logo vai dar un informe de que non pode ir. Vostede chega aí, pero despois non é capaz de pedir unha documentación dunha cesta, non sabe a que taller se pode pedir, porque ten un traballador que leva non sei canto tempo de baixa. Vostede pretende que nos creamos o que nos está contando? Pois mire, xa lle direi, cando no 2002, sí, xa mirarei, porque usted formaba... Bueno, en calquera caso, o seu concelleiro afirma e di que a Xa mirarei, cesta señora Iglesias, xa mirarei, Entón, porque estamos mirarei. máis tranquilos. No 2002 usted gobernou bastante tempo, xa mirarei como Bueno, que pues foi o que vostede pasou. mire.
De todo, Pero, en como sabe, en calquera caso, xa lle digo, que ten moi mala costumbre, leva 5 anos de alcaldesa. Non pode estar sempre falando dos que estiveron atrás, porque vostede xa leva 5 anos aquí, a atrás a veras de vostede. Sí. Entón, traballe vostede, e deixe os que estiveron antes, no seu momento xa foi oposición, xa fixo oposición, agora ten que gobernar. E goberno e oposición somos nós, os que estamos aquí. Pero vostede non lle guste, como vostede cando estaba ali, que facía? E facía, ademais, executaba ben. Viña sempre con moito cariño a todos os plenos. Pois vostede ten que entender que a oposición facemos unha labor de oposición. Vale, me parece perfecto. Pois nada máis. Solamente para rematar e para que quede claro, non por vostedes, sino para os veciños e as veciñas de Cee, que coñecen perfectamente cales son esos traballadores que de forma reiterada, non collen baixas de forma continua, en cuanto non salen, saben perfectamente, estamos falando máis de 60 ou 70.000 euros. Pero os veciños de Cee non saben canto nos costamos informes, porque temos un convenio, nin canto nos costan moitas cousas que a alcaldesa nos di. As baixas, prescribios, un facultativo. Repito, e entón vostede non ten absolutamente nada a dicir. Eu considero, vostede pode se queixar como se ten unha empresa privada, porque é a xefa de personal, entendo perfectamente. Pero entón vostede terá que presentar unha denuncia contra os facultativos que prescriben esas baixas. Solicitar inspeccións, ou vostede verá, que me imagino que se tanto lle preocupa xa estará nelo. Pero hai que mirar tamén por os papeles estes, vale? Importantes. Porque imagino que o traballador non volve nunca máis, o que falece e non seguimos sin saber nada da cesta. Ai, a preocupación ten vostede Sí, agora moita, para a cesta. moita, porque outro día caiu unha farala en Cee, estaban utilizando su cesta. Pois claro que sí, Vale, e había xente na plaza sentada. E non pasou nada, pudo pasar. Entón, se non veño aquí e non yo digo, vostede sigue buscando, pois entón terá que escoitar. Iso pasa de vostede a calquera que este gobernando nese momento. Pero tampouco hai que facer alarde do que vostede non ten seguro, que agora mesmo non está segura de se a cesta estaba en regla ou non. E como ben di o compañero, hai imaxes dese momento. Vale. Entón, dese momento de moitos máis, claro. E a cesta parte que se utilizaba para o que non era necesario, Vale. non era apropiado. Vale, xa lle digo que cando teña documentación mirarei e actuaré. Vale. Bueno, pois nada, pola miña parte, boas festas. Vale, boas festas a todos e a ver se